Ola, que tal? Moi bons días, benvidos a unha nova entrevista. Hoxe contamos con nós con Estrella Martínez, presidenta da Asociación Andarela de Sanxenxo. Moi bons días, Estrella. Bos días. Gracias por estar connosco. Gracias a vos por chamarnos. Nada, contanos un poquinho como naceu Andarela, cando máis ou menos se fundou. Pois Andarela naceu a finais do 2009, porque con un grupo de coñecidos que víamos que en Sanxenxo non había ningunha asociación que se dedicase a eso, a dar a coñecer o patrimonio de Sanxenxo. Si había unha, siga habendo, do patrimonio marítimo terrestre, pero máis que Amigos da Dorna, máis relacionada co mar. Entón, pois, decidimos nos poñernos este grupo de coñecidos e fundar a Andarela. Comentabasme xusto antes que a maioría dos da directiva sodes da parroquia de Nantes, pero... Sí, neste momento, bueno, empezamos moitos máis, neste momento somos poucas, e a verdad que, sí, a maioría, precisamente neste momento, somos de Nantes, da parroquia de Nantes, que no seu momento tamén, pero bueno, supoño que implicaba eso, que éramos coñecidos de Nantes, e nace un pouco aí, e logo collemos máis de outras parroquias, pero sí foi así unha casualidade. Vos definidesvos como unha asociación cultural que pon en valor o patrimonio galego, natural, cultural, histórico e paisaxístico. E queria te preguntar se Sanxenxo pon en valor suficientemente o seu patrimonio. Pois non, a verdade que o Concello de Sanxenxo, a administración máis é sol e praia. E precisamente Sanxenxo é un concello riquísimo en patrimonio, pero en todas as parroquias temos moitísimo e que non se coñece. O sea, que precisamente decíasme sol e praia. Que non coñece a xente de Sanxenxo? Ponme exemplos. Que hai a nivel, pois iso, natural ou cultural ou histórico que, por exemplo, que destaque? Coñeces a Lanzada. A Lanzada todo mundo a coñece, vale. Pero despois, por exemplo, temos bueno, aproveito e che falo dos nosos, digamos, tres roteiros estrella, que o do Chan da Gorita, vamos, que sempre no lo guía o historiador Pepe Álvarez, que de Pontevedra, foi mestre en Dorrón, no CEIP e logo no IES de Portonovo. E el está, eso, anonadado, digamos, das mámoas que temos, e a verdade é increíble que a xente se pon en contacto con nós, con Andarela, para dala a coñecer, decirnos, bueno, con decirche que hai catalogadas 4 mámoas, e nós xa debemos de ter coñecemento de 12. Carai. Así que, en fin, así. E aí neso, no Chan da Gorita, que tamén conflúe co Ayuntamiento de Meaño, temos tamén unha pedra cabalaria, como a de Muxía, que seguro que ninguén a coñece. E hai tamén, bueno, temos 2 cons en Sanxenxo, que é o Conde Aventureira, nesa zona, e logo en Nantes o Conde Romaíña. E, por exemplo, temos o outro roteiro estrella tamén é o das Servas de San Xoán, que o facemos por Nantes, Santo, digamos, precisamente porque no Santo, bueno, Pedrouzos, hai un acuífero que salen nas biografías de Fray Xoán de Navarrete, que está enterrado en Pontevedra, donde se conta na súa biografía que el, vindo en burro a predicar a Nantes, caeu, e dai saíu un acuífero. E nós falamos con todas as administracións pertinentes porque empezaron a preparar esa estrada para que a puxeran en coñecemento, e o que decidiron é que non está catalogada e nada. Non, aí está, pasa a estrada por riba. O sea, que tampouco están ben conservados. Non, que non está, ni nadie sabe que existe porque non está sinalizada. Nos pedimos, polo menos, que se sinalice e fixeran algo que quedara visible que aí hai ese acuífero, non? Pasou a rúa por riba. Entón, o que che comento de Servas de San Xoán, facémolo o 23 de xuño, porque na zona dos Santos se celebra San Juan. Collemos as Servas de San Xoán, baixamos por aí, falamos na fonte, e logo vamos ao Conde Romaíña, porque aí tamén, a noite de San Xoán, o Conde Romaíña ten a súa historia. E ese é o segundo roteiro, así que temos, e despois tamén temos o da Compaña, que facemos no mes de difuntos. E é un roteiro que facemos de noite, por suposto, unha zona oscura, onde non haya moita luz,
e están prohibidos linternas, hai que ir, bueno, inténtase pedir que vayamos todos así de branco e logo con candís ou velas, e bueno, falamos o mellor en algún cruceiro, vamos falando do que significa esa Sí, esa ruta e tal. E é un roteiro tamén que ten moita afluencia cando facemos. Que outras actividades fan, aparte dos roteiros? Pois presentacións de libros, ainda hai pouquiño fixemos un do antropólogo Rafa Quintía, que é de Salcedo, e profesor na universidade, que íbamos a facer un que era das plantas medicinais, e nese medio tempo el escribiu tamén e publicou un sobre entroido, e tamén o fixemos, tamén de Pepe Álvarez, que o historiador tamén fixemos, e tamén ten bastante, temos xente que ven, porque, bueno, son xente coñecida e que a xente lle gusta moito escoitalos, porque falan moi ben tamén do que representa esas ideas. Nestas actividades pode participar todo o mundo, son gratuitas, hai que inscribirse, non? Sí, son gratuitas, nós o que facemos é publicar nas redes sociais, mandamos a prensa, que a verdade sempre non lo publican, e temos a xente, cando ven os roteiros, pedimos se queren o correo electrónico, tamén mandamos, e nada, simplemente solemos poñer un punto de encontro, unha hora, e o que si solemos tamén poñer que si son actos para carriños ou non, a verdade que suelen ser para todo o mundo, calquer idade, non sendo mellor os carriños, que vayamos para algún sitio que non se poida, porque os nosos roteiros non son de camiñar, son de explicar e dar a coñecer. Non é tanto andar, sino coñecer o que hai. Exacto. Falábame antes do respaldo institucional, que non hai demasiado. Que lle diría ás institucións para que teñan máis en conta toda esta cultura, toda esta riqueza que hai no Concello de Sanxenxo? Como nos di o noso historiador Pepe Álvarez, non se coida o que non se coñece. E non se digo, en Sanxenxo temos, mira, castros, temos a Lanzada, temos as Mámoas, temos, bueno, por exemplo, cruceiros, temos feito un de cruceiros que tamén é unha historia moi interesante. Entón, pois, eso, lle digo, Sanxenxo é moi rica en patrimonio, e non se coñece. Non tuvemos aí, cando estuvo coa tripartito, que si quixemos, bueno, empezar, pero, bueno, ao final, pois, non foi a bo pé cando se perdeu o cuadripartito, que non pudo ser. E ten algunha anécdota, eu que sei, de algunha persoa que fora algún roteiro, algunha actividade que lle dixera estou abrallado destas cousas que hai aquí que eu non sabía, algunha anécdota ese estilo? Home, a ver, cos nenos, que tamén facemos cos roteiros cos nenos, precisamente no das Mámoas, claro, explicarlle a un neno o que hai debaixo dun terreno é complicado. Vamos con fotos e tal, e preguntarme de quinto de primaria. E por que non hai ningunha visible? Entón, claro, decirlle, claro, que isto é cousa das administracións. E dicen eles, pero mañá vimos 4 ou 5, hasta facémolo nun momento. A ver, claro, eso non se pode. E despois, por exemplo, outro tamén, cando fora das Mámoas, foi simpático un neno, bueno, simpático non moito, pero bueno, que se mareou, non desayunara e tal, entón veu o pai a buscalo, precisamente era alumno de Pepe Álvarez, e pois non quixo marchar para casa, quería seguir escoitando, e o seu mestre tuvo que vir o pai de coche escoba. Xa che digo, a ese punto de querer saber, e a xente, pois dicir que, se non é por nós, non se sabe, que a xente non sabe o que hai en Sanxenxo, e incluso decirlles que, bueno, eso, intentar simplemente poñer uns cartéis. Agora sí, puxeron aí un aniño, máis ou menos, uns cartéis no Conde Aventureira, na Lanzada, na Chanda Gorita e no Conde da Romaíña. Pero claro, son uns cartéis, teñen un código QR, pero claro, tampouco é moi visible nin nada. Penso que, incluso que no propio Concello, cando tiñamos o blog, poñer un enlace, o noso blog, axudaría un montón, pero non hai interés.
Quería preguntarte tamén por unha anécdota, foi noticias, hai unha prensa, unha dos membros da súa asociación que atopou unha ferramenta paleolítica mentres mariscaba. Quería preguntarlle por esta situación, como está, se a ten ela aínda? Sí, porque, incluso nós temos máis, a asociación ten máis, pero claro, o que falamos, as administracións poderlo dar a coñecer, ou pois, e mellor van e acaban nun almacén, aí nun soto. E sí, aínda ten el. Esa hai máis dun ano que a ten. Sí. Pois sí, pero así hubo funciona. arqueólogos que se puxeran en contacto ou algo así, non? Sí, pero claro, se as administracións non se fan cargo e non o dan a coñecer ou teñen exposto nun museo ou nun... Pois nada, xa te digo, nos en Adarela temos máis, pero... Atopastes máis dese estilo? Máis, sí. Bueno, polo menos están ben guardadas, están ben coidadas. Exacto, están a bo recaudo. Bueno, e xa para terminar, quería preguntarche se tuveras que quedar con unha das cousas que hai en Sanxenxo que me estuveches contando, cal sería para ti a máis representativa, ou a máis importante, ou a máis destacada por algún motivo? Pois, por exemplo, o das mámoas, porque precisamente P. Álvarez, que coñece moito patrimonio fora de Galiza, entón, nunha que precisamente lle foi a ensinar eu, dixo, é enorme, comparado, que el coñece e dice que, que é unha pena, que non teñamos eso visible e dalo a coñecer, para que todos sepamos o que temos, porque claro, son é antigo, é algo que está aí e nunca o veremos se as administracións non deciden polo en valor. Bueno, pois aproveitamos para apelar un poquinho ás institucións tamén que se fagan un poquinho cargo e que lle dean o valor que ten a todas estas cousas. Moi ben, pois moitísimas gracias, Estrella, por vir. Moitísimas gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na seguinte entrevista.